Robert. ¿Qué día fue onte? Mércores. Onte mércores. ¿Qué se celebrou onte mércores? O Pilar, que a festa da... Para, vámonos a facer ben. Eu vou dicir a festa da e berramos todos Guardia Civil, que son unha chulada, eh? Vale? Onte foi a festividade do Pilar. Festa da... Viva la Guardia Civil! Viva! Ahora vou me chulear un pouco. Nós sempre nos metemos, bueno, metémonos ca Guardia Civil, facemos así coñitas e cousas e tal. Pero facendo as cousas ben non ten por que pasar nada. Non sempre facemos as cousas ben. A veces facémoslas regular, a veces mal. Pero a veces facémoslas ben. Vou me chulear un pouquito, mira, pai. Atended, eh? O delegado do goberno de Galicia no seu nome, o capitán da terceira compañía da Guardia Civil, saludo o equipo de Land Rover e invito, eh? A festa de Nosa Señora de Pilar que se celebrará o miércoles. Chúpate esa. E me alegra moitísimo porque eu levo meténdome ca Guardia Civil, bueno, meténdome, desde a época xa dos tonechos sempre facíamos raza falsa, Guardia Civil, moita Guardia Civil na carretera e tal, pero estou moi contento por unha cousa, porque eu, cando era un chaval, ainda que non fixera nada, cando vi a Guardia Civil, tiñalle medo. E agora non, é unha cousa máis normal. E é como ten que ser. E estou orgulloso da Guardia Civil que teño. Toma isto. Así mismo. Non quere dicir isto que non nos sigamos metendo ca Guardia Civil. Por exemplo, cambiaron de roupa, enteraste por deso? Cambiou completamente a roupa, eh? A roupa que levan agora non ten nada que ver ca anterior. Mirad a roupa que levan agora. Cambiou completa. Uf, vaya cambio, eh? Non se conoce, eh? Siguen de verde, pero meteron un verde máis oscuro. Había un veciño meu que sempre lle chamaba, dicía el, e veñen os lechujas. Ahora xa é un verde máis oscuro. Por certo que esta roupa está feita en Redondela, íntegramente galega, feita a roupa da Guardia Civil en Redondela. Mellor en Redondela que en China. Porque o chino, a ver, o chino ben, eh? Son moita cantidade de chinos. Cosen moi ben, pero non se fixan. Porque mirade pa aquí. A ver, unha toalla. Aladín. Home, eu creo que é Pinocho, pero bueno. Ollo que a Guardia Civil ahora firma autógrafos tamén, eh? Temos unha foto que nos mandaron os compañeiros dunhos motoristas firmando autógrafos, mirade pa aí, cunhas jubiladas. Unhas jubiladas que os veron, aí, unhas jubiladas. Vironos unhas jubiladas. A ver. Que che firme autógrafos a Guardia Civil está ben. O mal é cando che mandan firmar a ti. Hola. ¿No vio usted el semáforo o qué? Sí que lo vi. Pasa que no los vi a ustedes. A chavalada tamén está aprendendo moito. A chavalada, o chaval, o chaval menudo, está aprendendo moitísimo. Conoces unha película que se chama Transformers? Que son unhos coches que se transforman en personas. Pois tú mirad este chaval, un chaval que aí que a cabeza non lle para, pensou unha película Transformers na Guardia Civil e mirad o que fixo. Transformábase en coche patrulla, home. En internet hai moitos vídeos de xente facendo de Guardia Civil. Vou vos enseñar un. E despois conto vos de que vai isto. Mirade, son uns chavales facendo unha parodia, un sketch de Guardia Civil. Atended aí e falamos agora. O segundo punto que tedes que ter en conta é a fauna da zona. A bichería, vamos. Tranquilos. Non se teñen noticias de grandes animales. A maioría son pequenos mamíferos.
O porconexo é un animal moi común nos montes galegos e vive en porconexeiras como esta. Non é difícil encontralos, pero non é tan fácil cazalos. O cazador ten que ser feliz en o momento de ataque preciso, moi preciso e mortal. Nunha situación extrema como a nosa de supervivencia é moi importante camuflarse co entorno. Por eso... Pois estes dous chavales que facían isto de Guardia Civil chámanse Emilio e Raúl. E son dunha orquesta galega, Orquesta Alarma. Están aquí no platón, un aplauso para eles. Da Orquesta Alarma. Orquesta Alarma, mesma. Moito, moito, moito conozco eu a Orquesta Alarma, eh? Unha cousa... É a primeira vez que escoito falar da Orquesta Alarma. Por eso estamos facendo cousas... Facendo promoción. Cousas diferentes. Vos tocades na orquesta. Sí. Ti que tocas? Eu nada, eu canto. Tu cantas. Faltan algos. Estou raro, estou raro. E el que toca? Saxofón. O que me deixen. Nós temos un saxofonista tamén. Nós temos unha orquesta que son todos músicos. Velos aí, son todos músicos, menos o batería que portugués. Portugués. A batería portuguesa, aí o temos... A ver como é isto. Vos tocades nunha orquesta. Sí. E como se vos ocorre facer isto da Guardia Civil? Pois sabes que é obligado que todo o que sale na televisión que ten éxito... De, pues, para... de que falas? De Waka Waka de tráfico, por suposto. Waka Waka. Pois é... Vamos de verde, quitamos puntos, se non conduce pode que perda sordos de xuntos. Se estás de alcohol, se estás de sol, pode te vayas preso. Sancionado por todo, más es hombre de verde, va parando, es que no ve la luz, porque esto es tráfico. Bueno, ya está bien de cachondeo que a Guardia Civil, ¿eh? Dime. Pues nada, que todo que ten éxito na televisión ou calquera outro ámbito, as orquestas estamos un pouco obligadas. Unha orquesta boa ten que facer paro. Porque vos no palco facedes tamén de Guardia Civil. Sí, facemos un espectáculo e como ten moi boa aceptación en vivo, pois quixemos facer unha prolongación en internet que está moi de moda. Xe ben, pa que vamos? Compramos dous traxes que é máis barato que comprar todo o lucerío da Panorama. Xe ben, máis, aparte de comprar dous grupos electrógenos, polo menos. Se non fúndelos. Hai un vídeo que me gustou moito que é aquí do amigo baixando no, do camión patrulla. A xente non o sabe, pero é un especialista. Sí. É un Pero vámonos a ver, ¿eh? Como se desplaza no camión. Meted este vídeo onde vemos a axilidade que ten este Guardia Civil. Mirade, pai. Como el equipo. E agora vemos como se baixa con que chulería, mira. Para que velocidade. O mellor de todo eso é que para facer unha caída continua houve que facelo 10 veces. Si, sí, ele non contaba que, claro, a velocidade é directamente da furgoneta directamente. É un home entregado, eh. Ele non fala nunca. Non, ves que non. Non, non ten nada que dicir. Sin palabras, un hombre sin palabras. A ver, pero vas subido ao escenario e entre canción e canción facedes sketch da Guardia Civil. Non, facemos nun momento puntual. Sabemos todos que para ir á festa hai que bailar, a xente que vai á festa quere bailar, que é de pouco rollo, hoxe en día quere un pouco rollo, pero a nos... Sobre todo as vellas, que bailan as vellas xuntas, as dúas. Sí, sí, meto unhas tetas por debaixo, outra por riba. Eso vino na festa, fan palanca e poñense a bailar. El... No. É verdade ou non? Son moi boa xente. En a sesión vermú sempre adiante do palco un borracho e unha nena vestida da primeira comunión. Eu dous. El baile del suasua. Si ou non? Vos fazes sesión vermú? Soñamos moito con esas cousas. Facemos sesión vermú, pero non tomamos vermús. Non, vermú non se pode tomar. E agora, claro, a orquesta xa é máis conocida, porque fixestes vídeos en internet, colgastes aí vídeos. Si, agora as mulleres votanse a nós. Seguro. Por primeira vez na vida. Si, e el tamén. A él tamén. Porque ele engaña, era un home, mide un 60. Falador, o cabrón, eh? Non lle vou ter que dar, eh? Vamos ver outro vídeo de esto, chamase Jacinta, Jacinta Finisterre. Benavente non por mi madre. Non, porque Benavente era o... Benavente era o... poeta. Vamos ver outro vídeo de Jacinta Finisterre, mirad, pai. Apaja o vehículo, por favor. Ah, ven.
Estamos facendo un control de tráfico, unha cousa sencilla. Ten un bo coche usted, eh? Sí, sí, comprei yo a un coleccionista. Saíume perfecto, nunca un problema mudado. Non me rayo, por favor. Jacinto, eu con mirar esta antena xa sei que non está ben. Así non colle nin a gallega, nin colle nada. Vai encendendo intermitente. Ahora sí, ahora no. Ahora sí, ahora no. Intermitente fastidiado. Bueno, compañero, pola sombra, ahora sí que vas ter que facer números, eh? Con colaboracións especiales, eh? Que Jorge mira. Temos a Manolo Planas, sí. No novo episodio que sale... Boxeador. Boxeador, daba uns paus, mi madre querida. Hostias. Sí, sí, sí. Da entre paus e... Pois pues deseo moita sorte, de a xente tamo ben, non? Con cachondeo, sí, con, sí, con humor, non? Como debe ser. Estupendo. Pois pues moito éxito pa orquesta Alarma. Alarma. Despois non me metades comigo cando me meto con vos, se facedes alguna cousa por aí. Seguir disfrutando, vale? Igualmente. Un aplauso grande pa orquesta Alarma.